One foot in front of the other. O Centro Galego de Tecnificación Deportiva supón para o deporte galego pois, seguramente a culminación dunha trayectoria e dun proxecto deportivo. Os obxectivos do CGTD principalmente a tecnificación, quer dicir, que a progresión dos deportistas de edades tempranas, que entran aquí en 14 anos, sea progresiva, sea moi coidada, non se adianten etapas evolutivas, sobre todo a nivel deportivo. Temos 93 rapaces en tecnificación, que son menos de 18 anos, e depois 12 deportistas maiores de 18 anos. En total de becados temos 151, que máis ou menos non veñen a adestrar todos, pero a media están 120, máis ou menos todos os días adestrando. Este centro é algo máis que un centro de tecnificación, porque hai moitos anos que tomamos a decisión de que non solamente aquí remataban a súa carreira dual, porque non solamente a académica, sino tamén a deportiva os 18 anos, sino que queríamos continuar co apoio, co seguimento dos nosos deportistas de éxito que querían seguir aquí. De feito, neste centro temos máis de 40 deportistas que chamamos de rendemento. Os deportistas que entran aquí teñen dereito, primeiramente, a residencia e manutención completa, ao que son menores de 18 anos. Teñen tamén matrícula no IE Sánchez Cantón, que nós temos aquí un anexo do instituto dentro desas propias instalacións, non teñen que sair fora da instalación do CGTD. Depois teñen dereito a un adestrador e un programa deportivo axeitado á súa idade. E, por último, un servicio médico que está composto de un médico e unha enfermeira que os coida se están enfermos e o que fan as valoracións funcionais, e depois un servicio de fisioterapia para lesións, recuperacións, etc. Contamos con un excelente plantel de profesionais nesta casa, non solamente técnicos, sino tamén gobernantas, camareras, asistentes, monitores, por lo tanto, as mellores condicións para que aquí os deportistas estudien e fagan deporte. El año que se fundó el Centro de Tecnificación, el año 88, la Federación Gallega, que en su día estaba presidida por Santi Samemén, me lo propuso y pues nada, me arriesgué, acepté y hasta hoy. As diferencias de nós, os que estamos adestrando a xente no centro de tecnificación, os adestradores dos clubes, de que nós estamos máis centrados no que é o adestramento. Son eso. Na federación hai outras persoas administrativos que fan outras labores que si nos clubes as fan os técnicos. Facemos todo o que está nas nosas mans, poñemos todos os recursos disponibles para que os máis de 100 deportistas aquí internos, preto de 50 externos, ademais de que está aberto á ciudadanía, este é un centro especial, este é un centro que vive cohesionado e implicado coa propia cidade. Se ciñe a edades de formación, deportistas que van de los 14 hasta los 17, 18 años, realmente lo que se pretende en esas edades no es conseguir un alto rendimiento, simplemente es conseguir tecnificar a esos deportistas en la especialidad. E se ben é certo que hoxe temos aquí actualmente 12 modalidades deportivas, as máis importantes teñen que ver coa auga. É dicir, que ese deporte, os deportes náuticos teñen un peso fundamental. Non solamente estou a falar do piragüismo e da vela, estou a falar do remo, tamén da natación, e se metemos o triatlón, esa parte de auga, temos 5 deportes de auga, temos 4 deportes de contacto, de combate, a loita, o karate, taekwondo e o judo. E depois temos o atletismo, que é deporte por excelencia, con unha posición importante. E por último, badminton e gimnasia, que son dous das modalidades máis recentes. O badminton
con un enorme éxito, porque temos moitísimos deportistas xa competindo a nivel europeo, e a ximnasia porque ten que ver un pouco co futuro desa instalación en Pontevedra. Eu teño falado co tenis de mesa, con algunhas outras queren sitio aquí, estamos a falar, e tamén halterofilia. E, por lo tanto, bueno, estamos a estudiar, como decía, ese plan director para ver de que maneira sacamos o máximo rendimento a este centro de adestramento. As federacións temos un criterio técnico donde eles fan un informe e nos din este deportista é interesante porque ten unha antropometría que se asusta a isto, ou leva moi pouco tempo, ou adestra moi poucas horas e ten moi bons resultados e creemos que pode explotar facendo un mellor traballo aquí no CGTD, que é moito máis controlado. Eu fui un deportista aquí neste centro tamén, durante a etapa de tecnificación, e sí que é distinto velo de outra perspectiva. Eu sempre penso que as cousas que facía aí, se soupese o que sei agora, pois que moitas delas as cambiaría. Levamos moitos anos invertindo cartos para que teñamos unhas instalacións adecuadas, acordes cos deportistas e cos éxitos que aquí se acadan. Non me quero esquecer de que fixemos tamén unhas inversións importantes en dous centros de dúas modalidades que son fundamentais para Galicia, para o medalleiro, para o éxito deportivo de Galicia e para a marca Galicia, que son o piragüismo en primeiro lugar e a vela en segundo lugar. Por tanto, non solamente o CGTD, sino que o campo de regatas da Vidcal de Verducido, de Portillón de Castro, e tamén o centro de vela de Vilagarcía, onde fixemos unhas inversións moi importantes. Pero centrándonos no Centro Galego de Tecnificación Deportiva, pois hai 5 ou 6 anos fixemos unha inversión importantísima en arranxar, en poñer a pista de atletismo como está agora, homologada, en moi boas condicións. Fixemos obras na residencia de estudiantes para que os nosos deportistas internos teñan as mellores condicións, as comodidades para estar aquí todo o ano. You're shimmering, light lit me up, I can't deny it, I ain't been this high. We off the charts, my flame, you set my heart on fire. Feel it's getting close, we're gone for broke. We're uncut diamonds shining from our souls. Till dawn, sitting on your sofa, wanting to lean over, feeling far from sober, caught up in the flow. I know I'm too nomadic, but we just got that magic. Feel us getting close. If you want me, let me know. Oh, my love is yours. Am I wasting all my time saying, oh, my love is yours? Tenemos casi que 80 deportistas de alto nivel, de 400 recoñecidos, son piragüistas. Das máis de 250 becas, 50 piragüistas son os que acceden ás becas. É dicir, é importante. Pero, bueno, dentro de todo isto, sí que quería decir que deses deportistas, desas becas que temos aquí, a mitade dos bolseiros son mulleres. Quería poñer en valor tamén porque isto é moi importante, ¿no? When we speak, you're all I'm thinking of, all I need. And when I close my eyes, you are my dream. So real. I know A canoa femenina estáse notando que están mellorando a pasos axigantados porque xa vai ser olímpico nos próximos xogos en Tokio, no que ten que ver aquí con Galicia. Pensei que as nenas canoístas teñen un nivel moito maior que o que tiñan fai 2 ou 3 anos xa, e sí que se ve que está mellorando. O piragüismo é a modalidade que máis deportistas ten. Tengo 25% das plazas do CGTD. E depois a nivel deportivo, de resultados deportivos, pois é a día de hoxe a sección deportiva que máis olímpicos ten e que máis medallas aportou a Galicia, sacando deportistas aquí propios do CGTD, desde Teresa Portela hasta David Cal,
Perucho. Lo tienen bastante difícil esta generación para llegar a ese nivel. Bueno, no es imposible, pero si lo consiguen sería muy importante. E que Teresa sigue, e que queremos que siga e que sexan estos xogos. Hai moi bons adestradores que foron moi bons piragüistas, e hai moi bons adestradores, non que non foran piragüistas, senón que non tuvesen pois moito éxito como deportistas. Deportivamente el entrenador, estoy súper encantada con él, me apoya, puedo contarle lo que sea, que él siempre va a estar ahí. En el colegio igual, los profesores, si algún día tengo algún problema o algo, pues hablo con ellos, porque yo soy una persona que me gusta expresar mis sentimientos. Escucho lo que me dicen y en función de lo que me escucho intento ser sincero y decir lo que pienso, ¿no? A veces acertaré y la mayor parte de las veces pues no acertaré, supongo. Tanto si es personal como si es pues, a nivel de estudios, a nivel de deporte, yo se lo digo a él. No hay una semana que no me pare con él pues, 5 minutos a contarle pues, cómo me siento. Os problemas psicolóxicos, a presión, que pensan que por estar aquí teñen a obriga de ganar, cando non é así para nada. Entón, experiencias que tiven como deportista, pois sí que creo que lles podo axudar nesas cousas. Eu tuve aquí a dos compañeiros, Borja Bejo e David Maqueira, e contaronme que estaba moi ben feito para entrenar cos estudios. Eu vexo que non son capaces moitas veces de soportar esa presión, aínda que non lle digamos que o obxectivo non é sacar unha medalla nun mundial, senón facelo o mellor posible. La verdad es que sí que me afecta el estrés, porque soy una persona que me exijo mucho y si sé que no, o sea, si no tengo controlado cierta cosa, pues me provoca pues, cierto estrés que se traslada pues, al sueño, a que no descanso y eso pues claro, se ve reflejado a la hora de entrenar o a la hora de competir. Para recuperar o ánimo, que fago é ir dar unha volta por Pontevedra, por aquí, cos meus amigos de habitación, compañeiros de outros deportes. O bo que ten este centro é que non é só que teñas os medios, senón a propia convivencia con outros deportes e ver como adestran, como están, como conviven, axuda en xeral. Seguramente se conten problemas que teñen no adestramento, que non son capaces os propios compañeiros de outros deportes antes que o propio compañeiro que compite contra ti. Creo que é bo para eles, porque así ven que nos outros deportes pois tamén teñen esas rivalidades ou eses problemas. I will march down an empty street like a ship into the storm. No surrender, no retreat. I will tear down every wall just to keep you warm, just to bring you home. I will burn this city down for a diamond in the dust. I will keep you safe and sound when there's no one left to trust. Will you take my hand? We can make our stand. A miña reacción cando puxeron a posibilidade de entrar aquí foi unha alegría porque é un sitio para poder mellorar tanto deportiva e é unha axuda na educación porque podes compaginar os entrenos co deporte.
sobre todo pues de felicidad, porque bueno, siempre mi sueño pues fue mejorar deportivamente y sabía que aquí era pues el camino para poder llegar a él. O primeiro día está moi nervioso, conocí a moita xente nova, eu sou máis pequeno e me posto moi nervioso o primeiro día. Ao ter instituto dentro do recinto, o que se fai adaptar ao horario deles. Rutina diaria, pues me suena el despertador a las 7:20, 7:15, depende si tengo pues, examen a primera. Levanto más 7:20, desayuno a 7:40. Bajo a desayunar, ya tengo preparadas las cosas desde el día anterior. Preparo a mochila, baixo ás 8, entramos en clase. Los lunes Miércoles y viernes. de 8 a 10:30 en clase, después Entreno por la mañana de 10:30 a 12:40. volvemos a entrar a clase hasta las 2:20. Y el resto de los días por la tarde, a las 4, 4:30. O tenemos descanso que pues, aprovechamos pues, para dar una vuelta, estudiar y nada, sobre todo descansar porque pues, el descanso es una parte súper importante para el rendimiento deportivo. Lo que es los técnicos de piragüismo no somos los responsables de la dieta que se establece en la certificación. El médico es el que establece la dieta. Nosotros simplemente nos preocupamos de que su alimentación sea variada. Siempre insistimos mucho en el tema de la fruta, el tema de las ensaladas, que no coman ni de menos ni de más, ese tipo de cosas. Cando falamos de carreira dual, apostamos porque os nosos deportistas compatibilicen a súa carreira académica coa súa carreira deportiva. Los entrenadores siempre prefieren pues, que llevemos bien los estudios al deporte, aunque estamos aquí por el deporte, no por los estudios. No solo vas a vivir del deporte, sino que los estudios siempre van a estar ahí, siempre son importantes. Todos los que trabajamos en la Dirección de Tecnificación tenemos claro que la prioridad de nuestros deportistas son sus estudios. El deporte no deja de ser la segunda opción. O objetivo non son os resultados en sí, senón que haya unha progresión durante eses 4 anos e unha mellora en todas as facetas do adestramento e personais tamén. El tema de que están fuera de casa no es un cambio tan traumático como puede parecer, porque tienes que tener en cuenta que muchos llegan el domingo por la tarde, incluso algunos llegan el lunes por la mañana y el viernes por la tarde se van para su casa. Al principio de curso sí, que igual las primeras semanas y tal, pero se llevan mucho mejor. Mis padres están encantados de que yo esté feliz, de que por ahora me vaya todo bien, a pesar de pues bueno, tener mis bajones, porque como soy una persona muy exigente me afectan todas las cosas que no vengan por el camino al que yo quiero, pues me afectan. Pero bueno, ellos siempre están ahí para apoyarme, son los primeros en los que puedo confiar y hasta si necesito algo un mismo día y ellos pues tienen 5 minutos, se acercan aquí, aunque sea pues para dar un paseo conmigo, no tienen problema. Mano é un rapaz que destacou xa de cando entrou aquí, xa mellorou moi rápido nos primeiros meses, técnicamente é moi bo, pero como mínimo non é mellor que os 8 que están no equipo nacional, entonces vai ter que pelear duro se quere ganarlle a esa xente. Se o entreno te sale ben, por exemplo, e tes un examen, vas máis motivado, pero cando pasa ao revés, pois tamén sale mal un examen e tes unha competición, tamén vas máis desmotivado. Anos anteriores, pois, tiña xente adestrando aquí con él, como era Noel Domínguez ou Sergio Vallejo, David Barreiro, estaban por diante del, él intentaba pois acercarse a eles e iso facíalle mellorar. Neste caso, pois el é o canoísta este ano, porque máis nivel ten, digamos, entonces
Eu creo que iso este ano sí que lle limitou un pouco. Donde ten máis marxen de mellora Manuel o adestrar, cando adestre con xente que realmente ten máis nivel que el. Realmente el objetivo de la sección de piragüismo del Centro de Tecnificación es que alguno de nuestros deportistas algún día formen parte del equipo nacional absoluto de piragüismo, participen en campeonatos del mundo absolutos y, si puede ser, participen en Juegos Olímpicos. O piragüismo, pues seguramente está a escribir una página gloriosa para o deporte galego. Is letting go. Never fight alone, but you don't have to fight alone. I shed a tear for you. Open your eyes, I'm by your side. I'm there.